Pallares. É filla dun conde, neta dun conde. Non teño nada que ver con ningún conde, pero sí con conde Pallares coa rúa, porque ali naceu miña nai. E se non nacera miña nai, eu non estaba aquí. Daquela, é xusto da vida. Por eso non é máis difícil. Na Diputación, nos xardíns da Diputación, e que mellor que este pórtico da gloria que teño detrás. Humano! Un pórtico da gloria humano que teño detrás. Que bonito! Eles son un grupo de Lugo, un grupo coral de Lugo, que existe desde o ano 92. Eso xa é unha vida. Eso é unha vida. Que teñen unhas gorxas. Son máis de 30. Teñen un director magnífico. Teñen actuado, dalles igual, de Lugo a Salzburgo. De Betanzos a Praga. Que carai? O mundo é pequeno para eles porque teñen unha capacidade impresionante. O seu canto é como dos anxos, ou mellor aínda. Eles son, teñen 4 discos gravados, 4 CDs, 4 redondos deses. Por favor. Fan un percorrido por toda desde a música tradicional, pasando por cantigas medievais, atravesando polo pop incluso, pero son de todo terreno. Teñen poesía, humor, seriedade, estilo, elegancia. Son todo terreno, actúan en calquera espacio. Eles son o coro de Solo Voces, que están aquí para ofreceros o primeiro concerto do Xoves de Cultura Aberta. Así que un aplauso da voz. Seria atopada nun códice medieval que